¿Puedes dar un segundo? Solo. Y esa frase que yo por lo menos no paro de escuchar de que Galicia también hay menos contaminación, o sea que todo un lujo porque es un turismo de... La verdad es que los protagonistas sí, estamos muy tranquilos, ¿no? Disfrutando con sus amigos, familia, pareja, lo que autobús, media hora antes, por si acaso. La verdad es que soy una mujer de por si acaso, es casi mi frase estrella. también tienen otras empresas como Alojate Salnés, ahora están sumergidos de lleno. E a primeira mensaxe que quero dicir é que poden vir aquí todos os que queiran e que a nosa responsabilidade é facer un turismo sustentable con produtos como este e distribuílo durante o ano. Aquí pódese vir os 12 meses do ano e pódense visitar moitísimos sitios que están por descubrir en Galicia, sin esquecer destinos como este moi coñecidos que poden seguir sendo utilizados, que cada vez terán máis atractivos, pero Galicia é moi grande para visitar moitísimos sitios. E se facemos iso, seguiremos tendo moitísimo éxito. E este turismo, que agora mesmo é máis do 13% do noso Produto Interior Bruto, pode seguir medrando con sentidiño e de xeito sustentable e pode ser unha enorme riqueza para Galicia. Por tanto, todos aqueles que empezan a falar de que somos un destino saturado, de que somos un destino que xa non pode admitir máis xente, sinceramente penso que se están equivocando. O que teñen que facer é mirar hacia empresarios como Castro e Luaña e como tantos outros que hai aquí que sabedes facer as cousas moi ben e que podemos seguir conseguindo que Galicia siga estando cada vez máis de moda. Por lo tanto, eu estou encantado cando mo dixeron, Antonio, que querían presentar este autobús, pareceme unha magnífica noticia, que o gallá que cunda por outros sitios de Galicia, porque hai que facer é seguir pensando, dándolle a cabeza e darlle voltas a como podemos conseguir que os 12 meses do ano Galicia siga sendo o sitio de moda. Por lo tanto, moitísimas gracias, estamos no bo camiño, estamos no sitio onde empezaron tantas cousas, estamos no lugar onde a xente identifica todas as maravillas turísticas de Galicia, están aquí, hai que dicires que máis sitios tamén, pero isto hai que seguir cuidándolo especialmente. Por lo tanto, noraboa Telmo, que empezas os 2 meses, 3 meses fortes do Brao, pero conseguistes entre todos que cada vez máis a xente siga pensando que aquí merece a pena vir, os 365 días do ano. Moitísimas gracias.